Yolanda Castaño é posiblemente a mellor mostra do excelente nivel da poesía galega contemporánea. Non só fai libros de poemas, poemarios que foron merecedores de unha dúcia de premios ben importantes, entre eles o Premio Nacional de Poesía que levou no ano 2023. Ademais diso, Yolanda Castaño é unha activista incansable na promoción de todas as iniciativas que teñen que ver con creación cultural. Así que valorade realmente a inmensa sorte e privilexio que temos de que fixera un buratiño na súa axenda para vir hoxe ao Instituto de Chapela e compartir con nós este mural que dedicamos a un poema dela. Efectivamente, eu quixen facer nesa primeira parte do libro Materia unha homenaxe ás nosas aboas e recuperar a nosa estirpe feminina, porque penso que nesa recuperación da memoria histórica, que non deixa de ser memoria histórica o que tratei de facer nesa primeira parte do libro, memoria persoal e colectiva, pero sempre a historia é contada a través dos ollos un pouco dos homes, se mo permitides, non? Que parece que o que se estudia nos libros de historia é todo a visión deles, non? Que eles son os que asinaron os pactos, os que fixeron as guerras, os que levaron adiante os negocios. Onde estaban as mulleres? Como pasou a historia a través dos seus ollos e como elas protagonizaron as mulleres? Eso era o que quería eu recuperar ao fío, no meu caso, pois claro, persoalmente das miñas dúas aboas, e en concreto a miña aboa Lolita Rivas, a miña aboa materna, pois foi unha muller que efectivamente se dedicou á moda e a través diso conseguiu de algún xeito empoderarse. Ela naceu hai moitísimo tempo, por iso non está comigo porque xa morreu moi velliña, pero aínda non era nin tan maior. Ela naceu en 1912 e desenvolveu a súa carreira montando o seu propio negocio de modas pois alá nos anos 40, 50, 60 do século pasado no casco histórico de Santiago de Compostela, ali en plena Rúa do Franco, que agora tanto pasean os turistas. E eu tiven ese referente de poder profesionalizarse a través dun oficio creativo, que no seu caso era o deseño de modas, a costura, e no meu caso fixeno a través das letras, pero foi o meu primeiro referente para poder sair adiante, profesionalizarme, atopar ese medio de vida e tamén de alguna maneira empoderarme e ter esa independencia económica tan importante para as mulleres ao final, non? Todas e todos temos nas nosas casas referentes moi semellantes aos da miña avoa, que a pobre tampouco é nada extraordinario, non? Seguro que todos tedes un referente así, oxalá que saibamos valoralo, que sigamos debéndolles tanto e tamén recoñecendo e que elas tamén podan ser o guieiro para xeracións futuras. Moitísimas gracias. Para ideas recónditas, capotiñas sagaces. Mira como se esgastan os tímpanos en guata. Aprende a cortar todo ese hétero bies. Tiñas dedos de aínda nena, aboa e persistencia, cando criaches a destreza dun discurso en labor de gancho, armada contra o mundo con malva e tafetá. Pespuntadas capotas de rosas derivas, máis tarde ramos de blusas braille, todo picadiño, un alfabeto sen voz. Polo don para o prodixio, aboa, sempre haberemos de tributar. Polgar dobrado, índice firme, levan camisas de ceos nocturnos, os alzamentos da sonrisa, da sombra. Nada se fai máis presente que a parte dos outros que non existe. Solitarias flaneras dun azul pequeniño, beixes amodorrados, ocres tan reais. Como a por bastas avanzan os anos de tecido. Presas de lentella, penuria camposanto. Xénero resgado, soltanse os puntos. Grises, morados, encarnados, cruz. O ruído eran agullas debaixo do prensateas. Cose, Lola, cose. Non vaias perder o fío. Amarraches crespóns, las, percais escuros. O tempo era unha pica furando arriba e abaixo. Pero entón todo un viveiro, un gabán propio o taller. Modas Lolita Rivas, saudando coa man dende a xanela. Cianos empoados, castaños mouros, granates. Toda aquela cretona é un bocado de tisú. Popelina marfil, satén de escote barco.
Da vil estopa a alta estofa da Curia Civil de Compostela. O tempo era moi pequeno e ti case non collías. Estendíanse as mans até o rodo da madrugada. Lentas batistas, veludos breves. Fora arrollaba un franquismo de negrido. Vos vernizabades vos de iris e piqué. O teu maxín, como un enxeño flotando en corte paraugas, despregando o seu prodixio igual ca un pisado sol. Maxentas de colocisne, punto en godez rosados. Modas Lolita Rivas, cortando modelos aos que cinxir ou feibar. É a banda de oficialas xunta a luz da galería, un ramiño de modistas mirando para ti. Nunca seremos, aboa, unhas boas amas de casa. Dende esta teimosía do tecido irreversible, calcetando a horas extra o chal da independencia. Muselinas de ollos garzos, os tules dun proxecto, axustarse das salvaxes todas as lorzas do afán. Un guipur capaz de asinar un pacto contido a día e noite, tecelas do desexo, eses riscos trenzados, desvelos súa luz dunha manga farol. Nunca teremos xeito para ser mandadas, aboa. Teimaremos en vivir dun soño de organdí. Nós queríamos marcar o ritmo do pedal coas pernas, cubrir a néboa de brocados, trazar a man alzada os nosos propios patróns, medio século de oficio, ganduxando o corazón os dedos, remendando as roturas con filigrana de prata, xusto antes de que todo comece a esfarrapar.